tardes e benvidos de novo ao noso plató, a nosa cociña de Estache Bo, porque isto en realidad é o que nos gusta, estar con vos e cociñar. Que tal? Como vai todo? Hoxe temos unha receita pois moi sinxela e con cousiñas da nosa terra tamén. Pero vámonos a ir con esas cousiñas, con ese entreteto, con eses esparraguiños. Vamos ir tamén cos sabores da Italia. Unha cociña un pouco máis internacional, pero traída ao noso territorio, a nosa Galicia. Polo tanto, vamos intentar ver con esa manteica, con ese queixo parmigiano, como facemos os honores dun bo risotto. Eso sí, hoxe o protagonista é o noso espárrago. Así que eu quero saber onde trouxo Rafa os espárragos. A ver, Rafiña, de onde me trouxeches estos espárragos que pintan tan ben aquí na man? Hola, Iván, compañeiro, oído en Monterroso, Lugo. Aquí Rafa Durán, o reporteiro recadeiro, sempre ao servizo do cociñeiro. Ata aquí viñemos para que poidas disfrutar deses espárragos verdes. Pura fantasía. E vouvos presentar a persoa que se encarga de producir esa maravilla. Antes, o chiste malo do día, no Estache Bo, o chiste Estache malo. Dille, tienes Harry o sucio, non? Sí. Xa me cheiraba a min. O de sucio, por lo sucio. Bueno, en fin. Preséntovos a José, responsable desta maravilla, desa maravilla que tes aí no plató, na cociña xa. Iván, José, graciñas por atendernos. Primeiro, espárragos en Galicia, isto é novidade, non? A verdade que, bueno, agora xa non é tan novidade, porque xa levo 20 anos con eles. Levas 20 anos? 20 anos. Pero é dos poucos que se dedican a cultivar. Non conozco a nadie que teña. Como é o cultivo do espárrago? Porque ten algo curioso que me enterei que non dá inmediatamente, non? Non, o espárrago plántase no mes de marzo, máis ou menos. E o primeiro ano non se colle nada, non se pode recoller nada. O segundo ano moi pouco, 15 días ou así nomais. E pois sí, depois a partir de aí xa dá durante 8 ou 9 anos. 8 ou 9 anos? Sí. A partir dos dous primeiros, claro. Pero ese primeiro ano nada? Non, o primeiro e o segundo moi pouco. O segundo prácticamente nada tampouco. E ademais o espárrago florece por debaixo da terra, bueno, como todas as plantas, que é tontería, pero sí que ramifica, non? E vai correndo. Non, é unha raíz... Non, non tiño nin idea. Sí. É unha raíz que de aí, efectivamente, vai botando, pero é unha raíz, como unha mau, como unha araña grande. Sí. E de aí vai botando os parros. Bueno, é máis ou menos como tiña eu na cabeza, por iso, da mesma planta, durante 9 anos, vale. Sí, já salen 2 meses por campaña, estás cortando diario. Durante 2 meses, sí. Na primavera? Claro. Se che pregunto unha receita, a ti como recomendas comer estes espárragos? Hai moitas, pero a máis fácil é a plancha con aceite e sal, e se fotra un pouco xamón, se queres. Que isto ten unha pintaza, Sí, señor. E a diferencia entre os verdes, que son os brancos, a parte da cor? O blanco hai que collelo baixo da terra, vai nun caballón, entón por eso é blanco, porque non saliu ainda a luz do sol, entón é blanco, hai que collelo abaixo. Este é branco en algún momento ou non? Mentre non sale por arriba está blanco, pero vale. De todas formas son variedades distintas. Vale. O blanco hai que pelalo, este non fai falta. Este non fai falta pelalo? Non. Vale, de acordo. Entón, eu creo que o produto adecuado, bueno, non tiña dúbida. Doucha grazas por atendernos. Estaremos atentos á receita que fai Iván na cociña, a ver si cumpría as expectativas, non? A esta altura, digamos que sí. Raciña, José. Como que a altura? A altura, claro que estou, que sou ben espiligado ou que? Non sei se a altura deses espárragos á prancha, pero por fin alguén pon no seu sitio o noso Rafiña, Como que é algo que vai correndo polo chao. É unha raíz, como unha araña, como unha mau, xa cho dixo, e vai crecendo para arriba. Pois eso é esta maravilla verde que temos na mao. Mirade, isto é o que nos di a súa tensión. E temos que ir facendo este traballiño con todos eles. Mirade, eu xa empezo a faena, mirade. Eso é. Isto vai ir pouco a pouco para unha cunquiña que teñamos por aí, porque isto fai un caldo
dos de sempre. Escoitade, non se tira nada, como na casa, vale? Isto despois é o caldiño que temos aí. Por exemplo, unha cebola, unha cenoria, e vamos indo. Pero nós vamos ir matando este traballo así, porque esta é a parte máis comestible. Recordade que se non facemos isto, esta parte máis fibrosa vai ter como uns fíos por aí, e vai nos molestar moito a hora de comelo. Tamén é certo que poderíamos facer un medio puré, vale? E despois, pois, desenrolalo cun coador ou con algo para que non teña todos esos fíos que nos van a molestar. Pero eu, neste caso, vou deixar pa un caldo e vou coller así, uns anaquiños, porque teño aí un auga fervendo para facer un risotto. Risotto, con un entreteto ben galego, de acordo? Con esa grasiña que vamos a mantecar tamén, ese arroz, de acordo? Arroz con manteiga, unha ceboliña e un pouco de parmillano. Sí, nada máis que isto vai facer as delicias dun prato que creo que hoxe vos vai a sorprender. Así que vamos ir indo por aquí, porque eu creo que... Veña, un máis, non? Por se acaso despois me din algo, isto eu creo que vou poñer así. Mirade, teño auga a piques de ferver, de acordo? Así que voulle meter xa un pouquiño de sal. Vamos por aquí. Escoitade, o sal é importantísimo para todo, pero sobre todo para que sepa ben a comida. É que hai moita xente que di non te pases co sal e tal. Non te tes que pasar, pero a xusta medida é o importante para que a receita teña o sabor perfecto, o máis parecido posible ao que nos gusta a nós, Eso que queremos. O caldo xa ben quente, un caldo de verduras neste caso, porque despois vamos telo que integrar todo aquí xunto. Así que agora que isto está a piques de ferver, mirad o que facemos. Isto, por favor, pensade que estamos en plena tempada deles, na primavera, está tan tenro que non vai necesitar máis que 3-4 minutos, de acordo, de branqueamento. Mirade, a punto de ferver, botos aí con esa sal e dentro de 4 minutos, se non me entero, avisádeme, Moi ben. Mirade, vamos ir poñendo tamén este lume, porque rapidamente vamos botarlle un chisco. Esta é unha receita super healthy, diría eu. Escoitade, cando escoitade eso de healthy ou saudable, que está como moi de moda, vale, eu sempre digo o mesmo. Bueno, é importante que sexa saudable, pero que teña bo dente, non que sepa ben, senón canto podes aguantar ti. O mellor truco dunha dieta, escoitádeme ben que isto é importante, o mellor truco dunha dieta é que podas mantela no tempo. Se ti podes manter esa dieta durante 4, 5, 20 anos, ben. Se, non, 3 semanas sí, pero despois deixo. Eso non é unha dieta, eso é un castigo. Un castigo. Ceboliña, cortámola, e o que vou querer voume quedar con media cebola, non vou dicir nada máis. Ben fina. A veces dígovos que é como un corte en brunoise, pois é tal cual. Brunoise ou mini brunoise, que tamén se pode facer, É simplemente darlle un par de cortes máis. Mirade, por aquí e por aquí. Isto é importante. Eu sigo botando. Aí está. Porque vamos a mantecar a cebola. Mentos os espárragos meten esa cantidad que vos dicía de 3-4 minutos máis que suficiente. Sobre todo as puntiñas, que son as máis tenras. Como me gustan a mí as puntiñas dos espárragos, Gústame de verdad, en serio. Gústame os espárragos, gústame o arroz, gústame o parmillano. Que pode fallar logo? Este é casi imposible que falle algo da receita. Eso sí, eu recordo cando empecé a cociñar un pouco, era casi ca miña nai, porque meus pais traballaban os dous, meus pais taxista, miña nai pois era limpiadora e tal, pois tiñan uns turnos un pouco estranos, e eu tiña que rapidamente botar mau da cociña, casi con 11 anos ou tal. E recordo, para mí o arroz era como cando estabas de medio indisposto. Estamos a hora de comer, igual non é forma de falar deso, pero somos naturais, estamos na casa, non nos tache bo, pois todos temos que facer isto tamén. Cando estaba con disposto, pensaba un arroz. Despois, cando fun estudiando, acordemos que eu son un entrenador personal tamén. Cando estaba estudiando, bueno, pois, había unha moda dos musculitos, que ahora máis ou menos vaise quitando. Esta xente que está así moi inflada, que non teño nada contra eles, vaya, meu Dios, por diante, que non teño nada contra eles, pero sí que é verdad que teñen unha vida ben triste comendo, Toman arroz a todas horas, arroz en branco. Aí, cocidiño, cunha peituga de polo, cocida ou tal, e nada máis. Eso me parece unha tristeza das grandes, Por qué? Porque eu, así que empecé a cociñar, a ir divagando, escoitade,
cheguei a ter o mellor arroz de todas as edicións do programa no que fun, que xa sabes todos onde estiven, do Masterchef, increíble. O mellor arroz, non sei se crelo, a min ese día botaron unha cremiña ese, dixéronme que era o mellor de todas as tempadas que habían en tal. Bueno, era un arrociño. Hoxe vamos facer un risotto. Porque o arroz en branco está moi ben, como vos dicía, para os musculiños e para cando estamos un pouco mal do vientre. Pero despois, os arroces caldosos, as paellas, os risottos. Bueno, é unha maravilla. Vamos por aquí. Vamos coller tamén outra cunquiña para coller xa esos esparraguiños, que le llevan un minutiño. Vou xa colocando isto, vou deixar por aquí e vou botar a cebola. Sí, sí. Aquí. Ai, vale, perfecto. Temos todo aquí, ben metidiño, vale? Vamos botar toda esta cebola, que como está ben pequena, vaise facer moi prontiño. E sabes o importante desto? Que desaparece. Mira, o máis importante deso é que desaparece. Desaparece na boquiña, porque pouco a pouco vai ir collendo ese blanquiño que fai este cheiro que deixa como a camiseta, Mira de pa aquí, Gústame o cheiro de churrasco pola mañá. A que non? A que non? Dame igual que haya festa con nada de festa. Eu tamén quero un saborciño a churrasco. Que croissant e que carallado magdalena. Pero, por favor, onde este un bo churrasco cun cafetiño, veña por riba, estamos. Os espárragos eu creo que xa teñen que estar. Vamos a apagalos directamente, de acordo? Ou máis ben, ora mirade o que vou facer. Vamos a poñelos neste recipiente. Mira que cor, Isto cando facemos un branqueamento, que estos son 3-4 minutos, xa pasa un pouco de branqueamento, a verdade. Pero de verdade, mirade que cor máis increíble. Eu voume a quedar, eu vou seguir cocendo un pouquiño máis os taliños. Mirade, a cebola está perfecta, mira o que vou facer. Non vos queimedes, que eu teño as miñas más son increíbles. Eu vou facer así. Os brotiños máis perfectos, vou nos coller para aquí. E estes, bueno, están casi perfectos, Eu vou nos meter na auga, xa mira o que vou facer. Ora vos lo digo. Vexo que están tan increíblemente ben. Isto vai para aí, tan increíblemente ben. Digo en serio, tan blandiño xa, que o único que vou facer é meter as puntiñas aquí, agardalas aquí, mirade, tal cual está, así, para o emplatado final. E isto vou no botar outra vez aquí, pero co lume apagado. Xa non necesito que este acceso para nada. Aí queda, ben tapadiño e siguen abrandando, porque vamos facer despois un truquiño que vos vai gustar moito. Ademais, vai dar un cor increíble. Cebola, aí facéndose. Que vamos facer? Un pouco de entreteto. Ai, o entreteto. Que faríamos nós sin os bocatas de entreteto, Cando éramos xóvenes. Cuidado, isto é pa aquí. Ivanciño, gardo aí. Perfecto. Mirade. O entreteto, vamos a limpar un pouco isto, ainda que todo vai para mismo recipiente, vamos a intentar limpar un pouquiño, ter todo isto así. Eso é. Mirade o que son as cousas, Mirade o que son as cousas. Pasar de facer un arroz en branco normal e corriente con dente de allo, o mellor, e botarlle así ese tomate frito que lle botamos na casa, esas salchichas que lle gustan a todo rapaz, a facer un risotiño cunha facilidade, cunha tranquilidade. Mirade, eso é. Este entreteto é perfecto para seguir macerando e para ter esa graxa e non ter que utilizar tanta manteiga. Escoitade, se vai a un osiño, como está aquí, que acabo de ver, non sades malo só. Quitade, que non pasa nada. E despois é unha cousa importante, eu creo que lle vou botar outra lonchiña, Unha cousa importante. Normalmente curámonos na casa, moita xente tédelo hasta boso, eso é bocati di cardinali, din por aí, non? Eso é o que lle gusta a calquera. Ter, pois, ese entreteto que nos dá sabor afumado, un pouco de salgado xa se ten, e que, sobre todo, fai unha perfecta miscelánea con ese aceitiño, con esa cebola, ora vai transparentar pouco a pouco, e vamos a botar xa o arroz. Vale, primeiro vamos a quentar un pouco, temos o caldiño ben preparado e listo. Acordádevos que isto ten que ter un pouco de ollo. Como facemos un risotto? Cal é o real, o truco do risotto? Ter o caldo quente. Non queren ese momento de temperaturas. Isto como
como as rapazas e os rapaces, neno. Tense que entender un para que a cousa vaya pa largo, non? Senón, saltan as chispas, ou que? Pois aquí se botas o caldo ben frío, igual salta unha chispa, pero se botas o caldo ben quentiño, ai, ben quentiño, así, ben xuntiños en parella. Ese é o que pasa. Mirade que cor, eso é. Que pena que non podades cheirar, Oh, que pena que non tedes na vosa casa. É que isto manda a lareira da miña abuela. A mí mándame. Estou vendo así olores, sabes onde estou? Enrollando a filloa. Así, e metendo que a graxiña caéndome por aquí polo lado da beira da boca. Vale, isto vos a meter por aquí. E mirade, a cebola prácticamente está. Escoitade, cousa importante tamén no risotto. Tan pronto metamos aí, que ten que ter así ben de lume, que xa o ten, vamos a meterlle unha boa zapateada a este arroz. Por qué? Porque necesitamos que colla... Primeiro que solte o almidón despois, pero que nacare ben. Por que queremos que nacare? Casi que cheire, como digo eu, a cereal, a noz. Vamos, e metemos todo con tranquilidade. Vamos facelo así, como se tuviéramos clase. Porque non estamos facendo un arroz, estamos facendo un risotto. Evidentemente, non pensedes que vou a entonar ningún tema italianini, nin nada, pero bueno, podo hacer así un pouco. Exactamente. Mirade, empezamos a mallar nel. O que queremos agora é que empece a coller todo o sabor que tiña, pois a cebola, o entreteto, e que xa empece pois a apañar un pouco dese sabor, de acordo? Mirade, eso é. Podemos tamén botarlle un poquinho de viño branco ou tal, pero neste caso, como xa ten graxa, teño un bo aliciente aquí con este caldo, e despois quero facer un pequeno truco. Co que teño aquí, hoxe vamos pasar do viño. Pinta ben, Mirade, aí empeza a chirlar, a coller cor, e antes de que se torre, non queremos que colla un color oscuro este arroz, non. Antes de que se torre, metemos o caldo xa, que como está quente, vai empezar a ferver de seguido. De acordo? E iso tamén é moi importante. Onde temos por aquí? Isto é. Perfecto. Isto témolo aí, sin ningún problema. Mira o que facemos nós. Este caldiño de verduras, inmediatamente para aquí. E vou facendo o que vos decía, aos poucos. Non teño ningunha prisa. Isto é como ligar, Se vas moi a saco, non hai a túa tía. Non. E metemos o que podemos facer, xa, e baixar un pouquiño o lume. Aí. Moito me gusta mirar po lume, así vou mirando, casi non me fío do tréquele este. E aquí, a ferver, eso é. Metémoslle e vamos fervendo. Que temos que facer agora? Os primeiros minutos. Moi importante. É igual que ligar, díxenmo fai un pouco. Hai que estar ben atento. Non deixar ningún momento, a nosa rapaz, o noso rapaz, o que queiramos, aí metido. E o que temos que facer é introducirlle pouco a pouco ese caldiño. Vale. A ver, veciño. Ei! Que chego a tempo? Como que chegas a tempo? Ai, de verdade. Ti sempre chegas a tempo, Bueno, sempre andaba. Non, pero eu quero aprender como se fai un risotto. Pues... Que me dixetes, claro, que hoxe facía o risotto. Estamos facendo o risotto. Ai, parando sempre a mil, mira, de verdade. E logo, mira, que claro, estamos aquí mantecando o caldo ben quentiño, mira. Claro, porque, a ver, eu quero que me quede así eso, risotto. A ver. E non porque ou se me seca, entendes? E me queda tipo paella, ou me queda ahogado, tipo caldoso dese, claro. Como fago logo para que me quede o risotto? A ver, ris ou non ris? Pois eso non hai fallo. Otto non sei lo que é. Non, escoita, risotto está moi ben. Que queres, mantecar? Que quede esa cremiña, non? Sí. Pois mira o que temos aquí. Un caldo quente, Isa. Un caldo quente. Quente. Primeiro, o máis importante é nacarar ben, primeiro, o arroz. Ben temperatura, metémoslo aí 2-3 minutos, e agora o caldo ben quente, e aos poucos, remexendo de vez en cando, sen ter que estar aquí, que tamén teño escoitado. Iván, é verdad que teño que estar como 30 minutos dándolle que te pego? Non, primeiro que son uns 14-15, vale? vale. E segundo, é que vamos revolvendo de vez en cando e seguimos fervendo. É que, a ver, son 14 minutos, porque ti, claro, eu xa o fago mal de inicio daquela, porque eu non lle poño caldo quente. Mira, eu fago caldo caseiro, e despois conxelo en tapas pequeninos. Eso está moi ben, está perfecto. E daquela despois, cando estou facendo un arroz, embarco así o cubito, pum, xa conxelado. Para. Do conxelador para aí. Para. Como se fora un xeo, pum. Como un xeo? O cubito aí? Sí, de caldo de carne. O sea, de caldo de polo, de carne, do que faja. Teño no conxelador. Isa, escoita, por favor.
estás facendo nun cubata, estás no buchinche, estás no tal, ou estás facendo nun risotto. Como que botas o xeo aí? Botar, pa copiña, tal, para ir por aí de rumba, pa... Eu entendo. Claro, pero non o quente. Mira, eu como xa o teño feita conxelado, pois digo, quito dai do conxelador e boto aí. Claro, daquela teño que desconxelalo. Por suposto, é quentalo. Mira pa yo. É quentalo, porque mira, isto é a maravilla. Hai que probalo de sal, que isto é importante. Probade todo sempre. Eu empezo a falar con vos a veces tal. Como? Mira. Un pouquiño de sal necesita xa. Xa precisa. Xa precisa, porque... Pero, oiches, pois claro que fallo aquí, de verdade. Eu aí, oiches, facendo o caldiño caseiro, conxelando, o sea, ti toda esmerada, e botolle o frío. Bueno, escoita, non vas a conseguir a crema igualmente, tes razón. Non está mal. E o tema de conxelar o caldo me parece unha idea macanuda. Igual como decía de partir as verduriñas e ir integrando para hacer o traballo adiantado. Pero claro... Ai, encántame. Pero por favor, déxeme un segundiño, que non entendo... Vale, pois, mira, que che remexe aquí, Por vale. favor, mira, vai mantecando. Pois daquela é o que che digo eu, fallo aí. Vale, pois daquela agora teño que quitarlle o día antes, que se desconxela, despois quento así como a ti, e voulle botando. E xa está. Claro, e aos poucos tampouco lle boto, eu boto lle de arreo. No. É que eu mido. Se lle boto unha de arroz, dúas de auga. Bueno, escoita, mira, vouche dicir outra cousa, isto é importante. Escoitade na casa, vale? A ver. Isto parece moi importante, Isa, quero que me escoites ti tamén. Mira, se ti tes unha ola así, e o lume vai moi apurado, vai evaporar antes. Polo tanto, a cantidade de auga non será igual que se tes unha ola máis cerrada e non vai tanto ben o lume. Entonces, as medidas exactas non son. Entendemos ou non? Si, agora entendo. Mira. Agora entendo, claro. E agora que faz? Mira. Botarlle máis. Botarlle máis. Para ti que hasta cando lle botas, cando che di que... Cando vexo o arroz no seu punto. Mira ahora pa el. Mira, dime unha peculiaridade que vexas do arroz que non entendas. Mira. Mira, vouche coller aquí un arrociño, mira. Bueno, que agora está branco aínda, non? Ves que ten un puntiño branco aí? Sí. No interior? Sí. Non está feito. Ah, moi ben. Vale, daquela cando xa non te así branco, que eso distínguese ben, que xa está como transparente ou grisáceo. Eso, que non ten esa perliña dentro. Vale, sí. Xusto cando se vai a perliña, saca xa o arroz. Vale, daquela xa non lle precisa máis auga. E xa está. Viches? E mantecamos fora. Pero mirade, dixemos que tiñamos un truco hoxe, non? Teño un truco. Vaya. Teño un truco e vou quitar xa isto por aquí, que non vou necesitar, pero este escoita. falta un pouquiño, Sí. E máis hai que dar exactamente, falta un pouquiño, e seguramente necesito un pouquiño máis de caldo, Mira pai, viches? Remexe que hoxe vas facer un risotto dos que digo. Home, claro. Mirade. Que vamos facer con isto? Que vas facer? Como? Vas velo ti agora. Mira. Mira, moi ben, E o que quero é un pouquiño dese caldo. Eu valo entender todo. Eso vais a botar aquí tamén? Xa verás. Así cremoso? Así cremosiño, xa verás. Natas, nin tantas historias, nin tantas... Como que temos un produto principal que ven aquí a carón da nosa casa, macho. Que xa temos aquí desde fai 20 anos levaba o home xa plantando estos espárragos, E mirade, aí. Vai, vou botar outro pouquinho. Ademais, é unha cousa importantísima, e digo en serio, os espárragos teñen tanta calidad nesta terra. Bueno. Que non, Como a puños, son como a puños. Pero ni un fiuncho. Isto non hai que colalo ni nada, porque normalmente se temos unha parte fibrosa e temos que tal, igual temos que colalo, que dicía antes, pero nós xa apañamos, deixamos a parte máis leñosa para un caldo, e témolo aí. Mirade. Isto xa empeza a desaparecer o branco, Amigo, eso que quero escoitar, eso é Isa, perfecto. Últimamente non se lo máis... Xa tes ollo de cociñeira. Malo. Se non fora porque faz cubatas en vez de risotto. Por que lle boto xeo ao pobre risotto? Home, non me iba a sair ben, meu pobre. Escoita, eres du que non hai. Ai, non volvo a facer, Mirade isto, vamos a ver se podedes ver. Eu aprendo, que podo eu enseñarvos aquí para que podades ver perfectamente como vai. É lume forte, sí, señor. Botolle outro pouquiño. Sí, por favor. Mirade que cremiña de espárragos sacamos daqui, Isto ahora vai nos axudar a mantecar na última instancia eso que está, como dixeche, a punto de rematar, sí ou non? Sí, xa non está tan branco. Sabes o que comentaba eu antes? Que eu, cando facía arroz, era adolescente. Toma. Sí. Ai, como sabes ti, Era desde... Solo pensaba en facer, pois, arroz branco, tomate, tal. Eso con un pouco paparideiras, non digo só. E agora miro o que fago. Non para que tan malo, efectivamente. Exactamente. Mirade, isto, agora, está no seu punto perfecto. Sí, moi ben, Aí está.
Vaya, tan sinxelo como é eso, oiches. Moi ben, choca aí. Aprendiche ou non? Aprendín, señor. É vou non facer, que eu son moi boa alumna. Así me gusta. Mirade, xa está. Estamos acabando auga, este xa non vai necesitar, porque víchelo o puntiño que che dixen. Está desaparecendo, verdad? Sí, e ainda de que haya algo de auga. Polo tanto, ora o que vamos facer é... Ala, pois daquela xa te deixo aí co último. Mesturar. Marcho, moi ben, marcho moi contenta. Oi, tamén, Mañán volvo. Vexote cada vez como mellor mao, Sí, moi ben. Veña, gracias. Bicos. Que vos parece isto? A ver, escoitade, que vos parece isto, dis? É normal o que di isto dos xeos? Eu non sei se me toma o pelo, se realmente lle boto o xeo ou arroz, eu non entendo, porque mira que é importante o tema da temperatura. Ai. Mirade, témolo aí, perfectamente. Eu creo que vai admitir este pouquiño tamén. Estaba ben medido, Pero ahora ainda ten un pouquiño de líquido, non vai levar máis, Ai. Isto vou non meter aquí, de verdad, porque non é necesario. E agora, vale, un minutiño, ben quente, eso é, ben desparramadiño por aí o temos. Vamos a empezar a meterlle xa a nosa crema, vale? Como vamos facer? Vamos coller todo. Vide comigo un segundiño porque vamos a coller as cousas que nos faltan. E cales son? A manteiga mailo queixo. Vamos poñer todo aquí. Vamos baixar o lume xa. Mirade como se escoita. Isto moito mola, Cando chega a vosas casas ese tal. Vamos aí. Eso é. Mirade xa a crema. Mirade, pois aquí, este é o punto no que o arroz vai seguirse cocendo, vale? Porque ainda ten esa temperatura residual, de acordo? E o que vou facer é, tacatá, todo, así, esos esparraguiños. Mirade xa a cor que vai coller isto. E aquí, directamente, vale, deixo ferver un pouco máis e vaise migrando a cor en verde. Eso é, vai collendo ese sabor. Ule de maravilla. Vamos rápidamente, antes de que pase algo raro. De sal está ben. De sal está moi ben. Perfecto. Mirade. Manteiguiña. E mirade. O máis impresionante deste tipo de receitas que ademais, cuidado coa sal, porque isto aporta de moita salinidade e tamén un pouco de picor, porque é un parmillano. Alegría, Escoitade. Isto que non... Bueno, nin se vos ocurra. Din os italianos que se alguén pide parmillano, a volta da esquina mátano. Mátano o tabernreino. Por qué? Porque non botou suficiente parmillano. Apagamos o lume, collemos, dígolo así, collemos, onde está a outra artistada? Vamos coller así, veña, non pasa nada. Fora do lume, para que podamos velo todos, e empezamos a refrejar aí, a refrejar, e digos o que pasa. En un minutiño, 2 minutiños de reposo e un pouco de mantecación, temos o noso prato preparado. Eso sí, unhas puntiñas que hai que botarlle por aí, para seguir metendo o seu traballiño, para que así teña tamén unha mordida o entreteto, o arroz, unhas puntiñas, despois deixaremos un par delas para decorar, de acordo? Pero mirade, que isto, xa vos lo digo, 2 minutos e vamos ver o resultado final. Para o risotto doxe, cocemos os espárragos e pasámonos rapidamente a un cunco con auga fría para cortar a cocción, reservando as puntas e deixando os talos na auga para despois triturar. Picamos a cebola e rustrímola xunto co entreteto un par de minutos. Engadimos o arroz e nacaramos a lume vivo un par de minutos máis. É hora de botarlle o caldo ben quente e rematar a cocción engadíndolle manteiga, parmesano e amuxón de espárragos. Mantecamos fora do lume un par de minutos e a papar. O lindo o queixo, o lindo os espárragos, o lindo o risotto, o entreteto e o lindo esta maravilla de, non sei, esta historia, esta música que nos dá este prato, este risotto, que xa non é o risotto do hospital, que xa non é o risotto, e que vamos a escamealo un pouquinho, xa non é ese arroz con tomate, verdad? Isto é, pois, un pouco a salsa da vida. Como vos decía, a min transpórtame a eses momentos da infancia, no que comía un arroz, pero ahora de calidad, ahora do estache bo. Aburiño!